Segundo revelou recentemente o diario británico The Guardian, existen altos contactos militares por parte de Estados Unidos e Gran Bretaña con Israel, albiscando a posibilidade de ataques militares contra instalacións nucleares iranianas. O primeiro ministro israelí Benjamin Netanyahu e o ex primeiro ministro Shimon Peres tamén albergaron esta posibilidade de que Israel, sexa pola súa conta ou incluso co apoio estadounidense británico, estipule plans estratégicos de guerra para atacar instalacións militares nucleares de Irán. Un recente informe da Axencia Internacional de Enerxía Atómica, organismo adscrito ás Nacións Unidas, considera que Irán leva adiante cada vez con maior forza o seu programa nuclear, o cal alteraría estratégicamente o escenario xeopolítico en Oriente Próximo. Que escenarios poden abrirse a partir de agora ante a posibilidade de que no 2012 exista algún tipo de ataque militar contra Irán? En primeiro lugar, Israel queda claro que busca retomar a iniciativa política dentro do seu recente illamento regional en Oriente Próximo e un certo afastamento diplomático por parte do goberno de Barack Obama a través desta posibilidade de un ataque militar ás instalacións nucleares iranianas, tal como ocorrera no pasado, principalmente en 1981, contra as instalacións nucleares do entón réxime de Irak baixo o goberno de Saddam Hussein. Queda claro que a situación da primavera árabe, que deixou completamente afastada da atención o que sucedía en Israel, a posibilidade cada vez maior de que se recoñeza un Estado palestino, principalmente tras levar esta petición palestina ás Nacións Unidas e o seu recente admisión na UNESCO, a situación que está ocorrendo en Egipto, en Tunisia e en diversos países árabes está afastando completamente a atención a iniciativa política que intenta levar a cabo Israel como primeira potencia nuclear no escenario regional e un illamento cada vez maior tomando en conta o distanciamento de aliados regionais claves para Tel Aviv, como son o caso de Turquía ou Egipto. Resulta difícil considerar se Estados Unidos finalmente lograría aceptar un ataque militar conxunto con Israel e Gran Bretaña cara a Irán, tomando en conta que o próximo ano é ano electoral en Estados Unidos. É unha nova guerra levada a cabo, neste caso, polo presidente Obama, tras o que ocorreu en Libia e ante os retiros militares en Irak e Afganistán, podería ser contrario aos cálculos electorais que pode estar manexando Obama para a súa reelección nas eleccións presidenciais de novembro de 2012. En todo caso, o panorama luce completamente complexo. Existe moita confusión nas declaracións oficiais sobre que é o que realmente se quere realizar con Irán. Non existe ningún tipo de alternativa diplomática nese sentido para negociar con Teherán. Obviamente tamén hai que tomar en conta o papel da Arabia Saudita nesta situación, completamente preocupada pola posibilidade de que Irán reforce o seu poderío militar con armamento nuclear e que trastocaría obviamente o equilibrio tanto no Golfo Pérsico como en Oriente Próximo. Moitas das acusacións que se están levando a cabo con Irán tamén teñen que ver coas presunta implicación iraniana nun intento de asasinato do embaixador saudita en Washington, que levou a cabo este tipo de acusacións e de presións nese sentido para incluir a Irán outra vez no epicentro da atención ante a posibilidade de un ataque militar. Por tanto, o momento de cambios e de certas incertezas sobre o que ocorrerá no mundo árabe afastou completamente a atención do problema nuclear iraniano e obviamente con esta serie de presións moi probablemente Israel busca retomar a súa iniciativa política e amortecer este recente illamento regional a través da colocación do presunto peligro nuclear iraniano como a principal ameaza de seguridade para o Oriente Próximo. Os próximos meses é probablemente o pulso que leva a cabo Estados Unidos a través da Axencia Internacional de Enerxía Atómica e os plans estratégicos que pode estar manexando o alto mando israelí determinarán cal é a real potencialidade de un ataque militar occidental e israelí contra Irán. En todo caso, o momento luce completamente difícil, tomando conta que no próximo 2012, cun ano electoral en Estados Unidos, moi dificilmente o presidente Obama poda embarcarse nunha aventura absolutamente arriesgada dun ataque militar de algún tipo contra un país estratégicamente moito máis importante como Irán.